que tamén nos foi remitida pola plataforma, e ademais estamos de acordo porque non é un momento trivial para traela, sino todo o contrario. Estamos ante un momento na que a autoridade portuaria quere tomar adiante unha serie de decisións no que ten que ver coa utilización da lámina de auga, no que ten que ver cos recheos, pero tamén no que ten que ver coa tramitación legal destas actuacións que son absolutamente insostibles para a ría. Non queremos nin pensar o que supón ese recheo no Porto de Bouzas, seno que supón para a destrucción xa dos bancos marisqueiros que nos quedan, pero tamén o que pode significar medioambientalmente, incluso para a correlación das mareas, e o que ten que ver incluso con que se profundicen lodos na ría, que sabedes que un dos grandes perigos que ao fin e ao cabo acaban convertindo casi en inservible dende o punto de vista marisqueiro as nosas rías. Por lo tanto, xa non é unha cuestión de que o que se plantexa ten un impacto grave no conxunto da nosa ría, senón que o propio Ministerio, o propio Goberno neste caso, a unha pregunta de Galicia en Común nos responde que na configuración da delimitación de espacios e usos portuarios, que por certo está anulada por unha sentencia judicial, o Porto de Vigo, ademais de mala xestión, non sabe nin siquiera levar adiante os seus plans, e por lo tanto son anulados sistemáticamente en sede judicial, recoñecen que non existe o sometemento previo da misma ao trámite de evaluación ambiental estratégica e que por ello se entiende que las delimitaciones de espacios de uso portuarios non son asimilables a los planes e programas. É dicir, que a autoridade portuaria que pretende levar adiante estes recheos sin ter en conta as cuestións ambientais. E ademais isto está dito polo presidente da autoridade portuaria sen ningún tipo de problema. E para nós eso é un dos motivos, un máis, que xa non digo que poidan sustentar a dimisión do presidente da autoridade portuaria, sino que teria que sustentar o seu cese inmediato por esta e outras cuestións que poñen en risco non só ambientalmente a ría, senón productivamente, económicamente, sectores tan importantes como a industria. Un presidente da autoridade portuaria obsesionado por destrozar un esteleiro como Vulcano por un uso absolutamente diferente dos terrenos que ocupa ou que ocupaba, por desgracia, o extinguido Asteleiro. Un presidente da autoridade portuaria obsesionado por dar máis espacio ás empresas amigas e non facer unha delimitación seria do que son usos portuarios e do que son usos non portuarios que deberían de estar fora do Porto. Por lo tanto, nós seguimos a reiterarnos que López Veiga é un enemigo do Porto de Vigo, é un enemigo dos sectores productivos primarios, é un enemigo incluso da industria na nosa cidade. Pero que ademais hai varias cuestións que contradín incluso algunhas destas enmendas que veo aquí plantexadas polo Partido Socialista, entre outras cousas porque a delimitación de interacción Porto-Cidade debería de clarificarse a través da redacción dun novo convenio que sistemáticamente non se quere abordar. Non temos claro aínda cales son os terrenos que son do Porto, que son da cidade, cale é eso. Citamos un convenio de abrir Vigor Mar, bueno, pois hagamos un novo convenio. Avancemos como están facendo outros portos en cales son as partes do Porto que se ceden ás cidades e quen ten as responsabilidades do mantemento ou da construcción de infraestructuras e avancemos nesa cuestión, porque aí tamén resolveríamos unha cuestión como é o Paseo de Bouzas. Eu escoitei o alcalde falar abertamente da cesión do espacio que ocupa o Paseo de Bouzas cando unha delimitación da costa marítima destas características non pode ser cedida, en todo caso pode ser concesionada, e para ser concesionada tería que haber un proxecto presentado que permitira, como calquera concesión administrativa, que permitira tomar a decisión desa concesión, o tempo da concesión, as características. Isto é unha enésima saída alocada e unha fuxida cara adiante dunha autoridade portuaria de Vigo. Da igual a cor política, sempre é máis recheos, máis espacios, en vez de reordenar, en vez de decirle a algunhas empresas que non poden estar no Porto porque non teñen actividade portuaria e polo tanto non deberían estar, pero claro, estamos nunha cidade donde ata se propuso en algunha ocasión poñer hotéis no Porto ou poñer centros comerciais no Porto, cando iso é unha actividade que está perfectamente por a lei de portos prohibida nos espacios portuarios. Por lo tanto, creo que é bo que veñan estas mocións, que os vigueses e as viguesas sepan que mal se xestiona a lámina de auga de Vigo, que mal se xestiona un patrimonio de todos os vigueses e as viguesas que leva dando traballo e riqueza durante dúcias e dúcias de anos, e que a xente sepa que é unha agresión ambiental máis
por desgracia pode estar avalada por incluso non sometela a evaluación ambiental estratégica no seu trámite de delimitación do uso portuario.